Vamos a cambiar de disciplina, te pido que te quedes aí, y saludamos a Víctor Nieves. Muy buenas noches. Boas noites. Boas noites. Bueno, eres fotógrafo. Sí. Me pasaron esta mañana el dossier y me dijeron que eras fotógrafo. Entonces deduzco que sacas fotos. Sí. ¿Y qué nos intentas contar, Víctor? Pois depende do momento, depende da imaxe. Hai veces que non pretendo contar nada e outras veces pretendo ter un discurso moi longo, non? Que temas che preocupan para a fotografía? Pois, por exemplo, nestes momentos teño varias series abertas, que son os temas que máis me interesan. Unha das series trata da alienación que existe hoxe en día, toda a globalización e demais. E despois hai outro tema que me interesa moitísimo, que é a transitoriedade da vida e o paso do tempo, non? Eso me interesa moitísimo, levo traballando neso desde que empecé na fotografía. Los artistas os preocupáis mucho por los temas trascendentales, ¿no? Haríais buenas migas con los filósofos. Ese maridaje, ¿tú crees, qué crees? ¿Cómo se daría, no? Porque siempre preguntáis por temas extremos, ¿no? O sea, la vida, la muerte, el amor, la guerra, la paz. Sí, creo que é un maridaje moi bon, como un mencía con carne, por exemplo. Eu creo que depende do momento eh? Hai veces que eu fago obras moito menos trascendentales, que non chegarán máis alá, non? Nos trajiste dos hoy, e nos quieres contar. Pois nada, unha a máis grande, que é unha serie, pertence a outra serie moito máis grande que falo de medos infantís, é unha serie moi intimista que falo dos meus propios medos, pero extrapolable a cualquier persona, non? E a outra pertence a unha serie que se chama Transcolorismos, donde traballo con colores e texturas. O que fago é descontextualizar obxectos moi cotidianos, cambiarles de color ou de textura, non? Esta é unha das primeiras fotos que producín, bueno, xa traigo aquí. Le preguntaba a Cristian al principio del programa cuando le dijo a su madre: mamá, quiero ser artista, ¿no? ¿Tú cuándo descubriste que te gustaba esto de disparar fotos? Se dispara, ¿no? Se lo he dicho bien, corrígeme, Sí. no pasa nada, Sí, ¿eh? sí, dispara, pero non mata. Sí, bueno, menos mal. Yo, sabes, trabajo alguna vez con fotógrafos, de momento no me cayó ninguna bala, pero ¿cuándo descubriste? Pois, creo que fai moito tempo, a primeira foto que saquei aínda era pequeno, non me acordo a idade. Corteille as cabezas aos que estaba fotografiando, entón, por empeño persoal, dixen que isto ten que salir ben. Entón, de repente, pois empecé a fotografiar non só personas, sino pedras, flores, todo o que se me puña por diante. Entonces, en casa me decían: pero non gastes negativos, que eso valen moi caros. Eso foi o meu comezo. Y mira ahora, ¿eh? Tenemos, por ejemplo, ese libro. Tenemos este libro de Víctor, Feísmo para principiantes, es una de sus obras, y varias fotos sin título, pero veo que estáis trascendiendo mucho. Estaba sonando Grace Kelly, la canción que estaba sonando de fondo, lo habrás visto. Hola, Víctor, buenas noches. Buenas noches. Y yo, tú sabes que Grace Kelly es una imagen para fotografiar, o era, de las más preciosas de la historia del cine. Yo quiero que me digas y que les digas aquí a nuestros amigos que están en el Lauro Olmo, una imagen, una cara de mujer que te gustaría fotografiar, que te venga a la cabeza por perfección, pues, de una actriz, de una... Pois unha actriz actual, Nicole Kidman, por exemplo. Coincido. Nicole Kidman, muy bien, pues te damos las gracias. Yo creo que también, no sé qué pensaréis, los artistas, una forma de entenderos, ¿eh? Y de conoceros y de aproximaros cuando se hacen las biografías, ¿no? Que estudiamos en el instituto, en las facultades, es más que entrevistarlos viendo y disfrutando sus obras, ¿no? Es un Sí, buen proceso de conocimiento ese. Sí. Realmente creo que é a nosa forma de expresarnos, ¿no? Porque son auténticas las obras, ¿no? Responden a sensaciones reales y... Eu creo que depende da disciplina. Antes, Cristian falaba de crear para o público. Eu no meu caso non creo para o público, creo por unha necesidade interna que despois si vale para o público, pois se leva hacia o público e se non, pois se queda nun caixón. O sea que hai obras que non enseñas. Sí. E que nunca enseñaría. Por qué? Porque é como si de repente un desconocido me pregunta cousas da miña vida máis íntima. Entón, Non as enseñaría como non falaría cun descoñecido de cousas moi íntimas, non? Bueno, pues aquí quedan tus palabras. Veremos las que nos dejes ver. Eso. Conclusión.